Ola, xoguers. Hoxe, nas miñas curiosidades, falaremos sobre o reno Rodolfo. Na sección de Saúda a Saúde, algo moi especial, as emocións. E no reto de hoxe, as letras bailongas. Pecharemos o programa coa banda Migallas e a súa canción O que hai que facer. Hola a todas e todos e benvidos a Pontesogos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi, Pablo. Eu xa non digo o meu nome, que son coñecidos nos 5 continentes do planeta Terra. Que digo 5 continentes? Nos 8 planetas do sistema solar. Que va? En toda a Vía Láctea. Este loro toleou. bueno, para que non o coñeza, este de aquí chamase Rabi e a nosa mascota. Ás veces vaise un pouco a cabeza, pero nós querémolo igual. Pero que dicides? Se xa teño máis de 5 seguidores no meu Insta. Pero se non tes Instagram. Ai, mima, imos seguir coa seguinte sección. Pablo, si estou un pouco triste. Que iso? Hoxe é o último día do programa. Non, que dis? Sí. A ver, pero ide acabando, que despois teño que marchar a Marte para facer unha entrevista cos meus fans marcianos. Deixa que siga soñando, porque... Sí, mellor. Imos seguir coa seguinte sección. Sí, imos a aprender agora algo coas miñas curiosidades. Hola, xoguers. E como última curiosidade, falaremos dos renos de Papá Noel. Sabedes quenes son, a que sí? O trineo que utiliza para repartir agasallos polo mundo é levado por 9 renos: Trono, Lóstrego, Xoguetón, Cúpido, Cometa Bailarín Alegre, Saltarín e Rodolfo. Para que non o sepa, este último é o axudante principal de Papá Noel, que guía o trineo grazas ao seu nariciño vermello, que desprende unha luz tan forte que fai que poidan chegar a onde queiran. Pero ademais, este nariz permítelle manter unha boa temperatura corporal no Polo Norte, onde fai moito frío, e tamén lle serve para que os podan localizar rapidamente se perden. A que parece señal? Pois cando Rodolfo era pequeniño, todos se burlaban del por ser diferente e ter un nariz que lumeaba. Ata que un día Papá Noel quedou dentro dunha gran tormenta de neve e soamente pudo saír grazas á axuda de Rodolfo. Vedes o importante que é axudar? Non vos esquezades de que ao final este reno axuda a repartir ilusión e vos tamén podedes agasallando con cariño, amor e amizade. Chao! Rabi, moitísimas grazas por ensinarnos sempre tantas cousas. É todo super interesante, como sempre. Ao final, imos ter que admitir que sí que sabías cousas, Pois sí, a verdade é que sí, totalmente. E vos co principio non vos fiades de min. Bueno, imos seguir co programa que toca a sección diaria. Agora toca... Saúda, saúde! Ola, xoguers. Hoxe en Saúda a Saúde imos falar das emocións e vouvos contar un conto moi bonito que trata delas. As emocións son moi importantes, porque así sabemos como nos sentimos e como pódense sentir os que están ao noso redor. Queredes escoitalo? Este é o monstro das cores. Aquí está. Hoxe despertouse un pouco raro, confuso, aturdido. Non sabe moi ben que lle pasa. Xa liaxeste outra vez? Non aprenderás nunca. Menudo lío fixeches coas emocións. Así todas xuntas. Non funcionan. Penso que tendrías que gardalas separadas nun bote cada unha. Colocalas no seu lugar. Se queres, eu podes axudar a poñer orden. A ledicia. A ledicia é contaxiosa. Brilla como o sol, parpadea como as estrelas. Cando estás alegre, ríes, cantas, saltas, bailas, xogas e queres compartir a túa alegría con todos os demais. A tristeza. A tristeza sempre está botando de menos algo.
É suave como o mar, dulce como os días de choiva. Cando estás triste, queres estar solo e non te apetece facer nada. A rabia arde ao roxo vivo. É feroz como o lume. É forte e difícil de apagar. Cando estás enfadado, sintes que cometeros injustizas. Descargas a rabia noutros. O medo é cobarde. Escóndese e foxe como a un ladrón na oscuridade. Cando sintes medo, sínteste pequeno e pouca cousa. E sintes que non podes facer nada de nada do que che piden. A calma é tranquila como os árbores, lixeira como unha folla ao vento. Cando estás en calma, respiras profundamente, lento e sínteste en paz. E aquí están as túas emocións. Cada unha ten unha cor diferente e ordenadas funcionan mellor. Ves que ben? Xa están todas no seu sitio. Vedes? Cada unha no seu bote. Apetecevos abrir cada bote? Imos aló. Se abrimos o bote da tristeza... Se abrimos o bote da tristeza, entranme ganas de chorar, mellor imos pechalo. Se abrimos o bote da rabia... Se abrimos o bote da rabia, comezome a enfadar. Non me apetece nada enfadarme, vou pechar o bote. Que pasaría co bote do medo? Se abrimos o bote do medo, non sei que vai pasar. Non sei que se quero abrilo. Me llevo no pechar. Se abrimos o bote da calma, se abrimos o bote da calma, síntome moi relaxada. Gústame estar tranquila. Imos pechar o bote. E por último, este é o meu bote favorito. É o bote da alegría. Se abrimos este bote, todo reluce de outra cor. Vou non deixar aberto. Sí, gústame moito. Pero... agora? Pódese saber que che pasa, monstro das cores? Cambiaches de color? Eu creo que agora é de cor rosa porque está enamorado. Por iso, ten tanto lío na súa cabeza coas emocións. E ti? Como te sintes hoxe? Encantoume, pareceme increíble todo o que podemos aprender dos contos. A verdade é que si, a min encantame os libros. Sempre leo un anaquiño antes de ir a dormir. Pois sabedes que eu escribo contos e queredes logo vos paso un. Pero que dices, ti non escribes nada? Este logro completamente toleo. Primeiro que se vai unha entrevista a Marte, despois que se ten Instagram e agora que escribe. Xa estades outra vez a confiaros de mí. Veña, imos cos retos. Si, Pablo, cal toca hoxe? E hoxe toca, imos ver... Hoxe toca... letras bailongas. Dentro reto. No seguinte reto, cada un deberá escribir en papeliños individuais diferentes letras para que o compañeiro ou compañeira intente formar tantas palabras como lle sexa posible. Gañará aquel que atope máis palabras.
pero somos felices. Ti tamén deberías facer algún reto. Si eso xa mañana. Que mañana non hai programa, Rabi. Mira ti que listo o loro este. Bueno, deixemos de falar de mí. Sogers, sentindo moito, ata aquí chega Pontesogos TV. Pablo, non quero que remate o programa. Pero mirade, Sogers, hasta Rabi, o loro máis insensible, está a chorar. Eu non choro, é que me entrou algo nun ollo. Rabi, non fai falta que imitas que os loros tamén podedes chorar. Vale, está ben, eu tamén vou botar moitísimo de menos os vosos Sogers. Ao final vedes facer que chore eu tamén. Pablo, lembraste cando fixemos os retos? E lembraste con Aida facendo yoga. Con Carmen e as manualidades. E Dani, que casi facemos que explote toda a casa. E cando fixiste as galletas con Ana. Encantounos poder compartir o Nadal con todos vos. Foi unha experiencia única. Pero, entón, isto remata de verdade. Sí, Rabi, le vamos dicindo todo o programa. Pero para sempre. Pois quen sabe, pode que algún día volvamos por aquí. Estade moi atentos e atentas. Ata Ata pronto, Sogers! A eses desleigados que opor unha gravata, como dixo o poeta, esquecen a súa nai. Habemos de mostrarlles que a lingua que se mama, por moito que a soballen, xa nunca morrerá. Xa se acabou de dicir amén, que o povo é quen goberna e ordena o que convén. Nos somos quen dergue a nosa voz tamén, e acordar todos juntos o que hai que facer. A eses señoritos que desde os seus despachos esquecen as parroquias e as xentes do rural. Non saben que o futuro está no noso agro e non no chapapote das rúas da ciudad. Xa se acabou de dicir amén, que o povo é quen goberna e ordena o que convén. Non somos quen dergue a nosa voz tamén, e acordar todos juntos o que hai que facer. Xa se acabou de dicir amén, que o povo é quen goberna e ordena o que convén. Non somos quen dergue a nosa voz tamén, e acordar todos juntos o que hai que facer. Xa se acabou de dicir amén, que o povo é quen goberna e ordena o que convén. Non somos quen dergue a nosa voz tamén, e acordar todos juntos o que hai que facer.